O Ministerio de Defensa israelí confirmou este sábado que o seu exército lanzou un ataque preventivo contra Irán para eliminar as ameazas do seu país. Segundo as primeiras informacións, os bombardeos producíronse en varios puntos de Teherán. A continuación, as alarmas antiaéreas soaron en todo o territorio hebreo á espera dunha resposta. O presidente dos Estados Unidos anunciou este sábado o comezo dunha grande operación de combate contra as principais institucións de Irán para protexer o pobo estadounidense a través da eliminación da ameaza que representa o réxime iraniano, segundo dixo. Este ataque prodúcese no medio das negociacións nucleares entre Irán e os Estados Unidos. O último encontro entre ambas as dúas partes celebrouse o xoves e había outro previsto para este luns. No contexto das conversas, os Estados Unidos ameazaron con atacar Teherán se non chegaban a un acordo, porque fixo a maior despregadura militar en Oriente Medio dende 2003. A Autoridade Aeroportuaria de Israel decretou o peche do espazo aéreo nacional, cancelando a chegada e a saída de voos programados. Tamén Irán anunciou o peche do seu espazo aéreo despois do bombardeo israelí.